Recibido con berros de Viva o Rei, o monarca chegaba o sábado pola tarde ao pabillón de Pontevedra. Alí, sentado na grada, seguiu de preto o partido que enfrontou o seu neto, xogador do filial do Barcelona, co Club Cisne Balonmán. Fixo acompañado polo que foi o seu anfitrión durante toda a viaxe, Pedro Campos, e por Pedro de Borbón dos Sicilias e Orleáns, duque de Calabria. Tralo partido, o monarca deixouse fotografar con varios nenos que se achegaron a él. Despois tivo un breve encontro co seu neto, o segundo fillo da infanta Cristina. Pablo Urdangarín achegouse a saudalo dende a pista de xogo. Finalmente, Xoán Carlos I abandonou o pabillón entre os berros de apoio dun pequeno grupo de veciños que se xuntou na entrada. A presenza do emérito provocou dúas ausencias, as do alcalde e o tenente de alcalde de Pontevedra. A mí non me prestixa a súa presencia polos antecedentes da personaxe. Prefiro non ter ningunha foto nin relación con unha persona que eu creo que avergonza a todo mundo, non? Todos esta escenificación de pasearse, non? Por todo, pois eu creo que é unha obscenidade, non? Así as cousas, Lores e Fernández insistiron en que este xesto non altera o apoio que o Concello dá ao Cisne. Non estar nun partido non quere decir que o Concello non este acompañando o Cisne. O Concello leva acompañando o Cisne toda a temporada. Hai cousas que son difíciles de asumir. Entón, hai persoas coas cuales eu, desde un punto de vista moral e ético, non me quero sentar, nin quero participar, nin quero estar na mesma instalación onde estea ese señor. Recordaron ademais que esta semana está previsto organizar unha recepción para todo o clube e celebrar con eles o seu ascenso á Liga Asobal.